O BNG celebra o éxito das AMPAs de Noia, que lograron recuperar os coidadores a tempo completo para o alumnado con necesidades especiais. Os nacionalistas lembran que no Colexio da Barquiña todavía queda problemas por resolver. Dende o BNG subliñan o papel determinante das AMPAs e da cidadanía noiesa, que lograron, a través da presión social, que a Consellería de Educación cubrira finalmente as prazas de coidadores para o alumnado con maior grado de dependencia. Queremos mostrar o noso orgullo pola loita que se desenvolveu, pola solidariedade da veciñanza e, sobre todo, polo papel activo e polo papel que xogaron a hora de mobilizar a sociedade noiesa por parte das AMPAs, tanto a da Barquiña como a do IES Campo de San Alberto, para solucionar un problema que entendíamos que era unha injustiza. O Grupo Nacionalista destaca que a solución chegou grazas á mobilización social e non pola iniciativa da Administración Autonómica. Felicitámonos porque por fin a Xunta, grazas á presión precisamente da AMPA, do traballo que leva feito a AMPA, do traballo colectivo e que conseguiu aunar efectivamente toda a solidariedade da cidadanía de Noia, conseguiu, como digo, o coidador a tempo completo. Dende o BNG lembran que no CEIP da Barquiña seguen sen resolverse dúas cuestións principais: a falta dun docente respecto ao catálogo oficial e o desdobramento dunha aula de terceiro de primaria con exceso de ratio. Naquel momento, a propia Consellería consinteu en desdobrar precisamente a aula porque se superaban os ratios. Pois ben, esos nenos de segundo pasan a terceiro, atopámonos exactamente co mismo problema, máis un alumno máis que o ano pasado, e resulta que este ano non lle consinte desdoblar a aula á dirección do centro. Nós entendemos que isto é un absurdo. Nós entendemos que isto non pode pasar. O BNG trasladará ao Parlamento Galego estas reivindicacións e anuncia que continuarán traballando da man das AMPAs para garantir unha educación pública de calidade. Nós vamos á par da AMPA a seguir exixindo que se solucionen os problemas que aínda quedan pendentes de solucionar no Colexio da Barquiña. Insisto, agradecémoslle moito o esforzo feito pola AMPA en todo este tempo, porque se a propia AMPA, as dúas AMPAs, pero nomeadamente a da Barquiña, non pon os problemas en riba da mesa, hoxe non teríamos aínda nada solucionado e vamos a estar á par delas para exixir no Parlamento que a Xunta de Galiza cumpra efectivamente ca calidade educativa que ten que cumprir. As AMPAs de Noia e o BNG celebran este primeiro paso, pero insisten en que a loita continúa. Reclaman máis profesorado, recursos axeitados e unha atención digna para todo o alumnado, especialmente o que ten necesidades educativas especiais.